a vostede responder que cumplen o seu compromiso dicindo que construirán o centro de alta resolución no menor tempo posible. Porque foron vostedes, non o goberno anterior, os que se comprometeron na memoria da Consellería de 2010 a construílo en 2011 con 16 millóns de euros. Foron vostedes. Non están vostedes cumplindo. Quere que lle pase? Bueno, pasolle unha copia da memoria da súa Consellería ao presidente para que lla remita a vostede, para que vostede se entere. Foron vostedes os que se comprometeron. En maio deste ano, a conselleira comprometeuse a construílo xa. En maio deste ano, señor director xeral. E todo o que vostede ten que decir do centro de alta resolución é no menor tempo posible. Non pode dar unha data aproximada. Non saben vostedes a que concellos atenderá, cando se vai licitar. Estas preguntas non as acabo de decir eu, non é que non tuvera vostede tempo para vir preparado coas respostas. Están escritas na iniciativa. Cal vai ser a ubicación? Cando se vai licitar? Non lle digo que me diga o día, unha data aproximada. Se en 2010 podían comprometerse no ano 2011, agora me poderá decir polo menos o ano. Xa non lle pido o día, nin o mes. En que ano se vai licitar? Non o doue para un anuncio de que algún día se licitará, non. En que ano teñen previsto licitalo? Terán vostedes unha previsión de en que ano se vai licitar? Con que servizos contará? Foi a conselleira a que comprometeu. Os mesmos servizos que o CAR de Lalín. Que pasa? Tampouco saben os servizos co que contará o CAR de Lalín. Con que servizos contará? A que concellos dará servizo? Porque a conselleira tamén fixe un compromiso. O mellor teñen vostedes que ter tamén un pouco de arquivo de prensa para saber a que se vai comprometendo a conselleira en campaña en cada concello que visita. Pero hai un dossier de prensa. Seguro que o señor Santalices lle pode achegar que el sempre os garda. Que fórmula de financiamento? Vaise construir o centro de alta resolución do Morrazo polo sistema PFI? Que fórmula de xestión? Vai ter unha xestión pública? Seguro que me vai decir que sí, como a de Povisa. Vai depender de Povisa, vai depender do Hospital de Pontevedra, cal vai ser o seu centro de referencia. Tampouco saben eso. Que saben? Dígame algo que non sexa no menor tempo posible. Dígame algo que nos lle podamos trasladar á cidadanía do Morrazo sobre que pensan vostedes facer co centro de alta resolución. E de verdade, señor director xeral, me parece unha tomadura de pelo, unha vez máis, que vostede veña aquí con esta desfachatez a contestar desta maneira despois de todo o que levan escrito e de todo o que levan comprometido nos medios, cos veciños e cos seus candidatos sobre o centro de alta resolución do Morrazo. Moitas gracias, señora Bouza. Señor director xeral, para pechar esta cuestión. Gracias. Non me quedou claro se eran 12 ou 16 millóns o que me dixo. Como dixo, 16 millóns ahora e antes 12, non sei. Vamos ver. Eu creo que o hospital de referencia, creo que dixen